A todas esas mulleres que ao longo da historia estudiaron a astronomía, aportaron moito á astronomía, pero que son descoñecidas, que ninguén coñece nin os seus nomes, nin os seus rostros, nin o que aportaron ao mundo da astronomía, á ciencia. Síntome moi orgullosa de todo o traballo que estamos a facer nesta casa en prol da igualdade, poñendo ás mulleres no lugar que nos corresponde, loitando porque se recoñezan o papel destas mulleres na historia e que se recoñezan os nosos dereitos. En el ámbito de la astronomía, en España, solamente hay un 15% de catedráticas de universidad. Y de los 10 observatorios astronómicos que hay en España, no hay ninguna directora de observatorio, por el momento. La Sociedad Española de Astronomía, que tiene 50 años, el año pasado fue la primera vez que eligió una mujer como presidenta. Y así estamos. Con Ada Astrónomas estamos rachando con un mundo nos que as mulleres nos hurtaron a historia. A historia está incompleta.